tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Hoxe de festa en festa viñemos a Rianxo, Festa da Guadalupe, unha semana chea, repleta de actividades, así que nada, contámoslo ahora, non vos movades. Isto é unha maravilla, como Rianxo nada. O Rianxo é beautiful, a xente é beautiful. Non me foques moito, que me salen todas as arrugas. Bueno, que somos de aquí de Rianxo? Sí. Vimos sempre esta festa, non? Posiblemente todos os anos. Que significa para ti esta festa? Home, a ver, é unha representación da feira antigua, non? De 1900, entón, bueno, vimos aquí a pasalo, representar esa fecha e pasalo ben. Unha honra aos mariñeiros tamén, de paso. Efectivamente. A afluencia de xente dio todo, non? Sí, sí. Bueno, festas aquí en Rianxo, Festa da Guadalupe, ahora mismo no Feirón. Contame un poquinho como empezou isto. Isto empezou cun pueblo único e exclusivamente dedicado ao traballo no mar. Eu creo que non hai ninguén directo ou indirectamente que non viva do mar en Rianxo. Entón, dedicarlle un día a recordar de onde vimos era bastante necesario. O que ven sendo isto é beber, comer, pero disfrutar un poquinho, rememorando un poquinho esa xente, queres dicir? Esa é a excusa. Eu creo que o importante de calquer festa de Galicia é comer e beber, evidentemente, e bailar, e cantar. Entón, eu creo que se xunta todo, o cantar popular, a boa comida, a boa tradición, a boa bebida, como non, os amigos, por exemplo, Cristian. Nada, po ano xa sabedes, hai que vir aquí ao Feirón. Po ano 15 días. 15 días. Vindes ao Feirón, dende onde? Dende Illa de Arousa? Dende Illa de Arousa. Pero o Feirón celébrase, claro, Villa Marinera, supoño que ten relación co vosso pueblo tamén, claro. Home, nós somos mariñeiros. Lógicamente somos mariñeiros. E aparte, somos mariñeiros, gustanos a trola, gustanos a música tradicional, e aparte vimos nun jaleón. E este nun jaleón de andará. Vimos nun jaleón a vela hasta aquí, e, bueno, genial. E a volta quen conduce? Vamos no jaleón, Juan. Sí. Sí. Hai que ter cuidado, non? Home, a ver, somos mariñeiros, non? Somos mariñeiros e de noite, pouquiño a pouco, sin beber moito, e controlando, a ver, aquí non hai control de alcoholemia e bateas. Xa.
Bueno, e como en toda festa, pois bueno, hai que pasalo ben, pero tamén hai misa, tamén hai procesión, e a Guadalupe tamén a ten, así que imos ver como saliron esas procesións por aí.
Aquí seguimos en Rianxo de festa e agora vamos enseñar o que pasou o luns. As guadalupeñas, flipades, unha chea de actividades, de xogos, de música, un ambientazo. Sí, un ambientazo. Mirade, mirade. Venimos de Boiro. De Boiro. Y ahora estamos aquí disfrutando de la fiesta de la Rianxeira. E o cuarto ano que veño, e a verdad que é maravilla, de Porto Novo veño aquí a pasalo. Desde Porto Novo? Sí, de Porto Novo. De puerto a puerto. Os que somos mariñeiros vimos de Puerto Mariñeiro a Puerto Mariñeiro. Moi ben. Uns amigos e con unhas amigas de Rianxo de fai 30 anos. E a verdad que isto é impresionante, unhas festas, recoméndollas a todo o mundo estas festas, a verdad que sí. Festóns, un festón. E fai 2 anos que viñen había menos xente, pero este ano me parece que duplicou a xente, a verdad que sí, duplicou a xente. É impresionante. Trátante como se fora rianxeiro, a verdad que sí. É unha xente amable, super amable. Onde somos? De onde vimos? Daqui de Rianxo. Daqui de Rianxo, que tal? Que tal o ambiente? Ben, non? Moi ben. Que tal a Coca-Cola, ben? Ben, baixa ben. Hai moito calor. Uf, hoxe sí, pero mañá andan chuvia para as bengalas, Xa che digo, bueno, pero bueno, hai que disfrutar hoxe, entón hai que beber o doble hoxe. O doble, hasta que o corpo aguante. Bueno, e o resto dos días, que tal de festa? Moi ben, a ver, para nós os mellores o lunes de peñas, hoxe e mañán as bengalas. Bueno, e a procesión claramente está. A misa tamén, claro. A misa tamén hai que ir un pouco, ainda que sea. Bueno, estamos aquí no feirón, todos levamos pañoleta azul e ti leva a naranxa, por qué? Porque este ano, ni máis ni menos. Como que este ano tiene que ser naranxa? Este ano pixo na naranxa, había que apoiar a festa, e no que pode apoiar a festa. Po ano 15 días.
Ti que ves, de mariñeiro ou de mariñeiro? De mariñeiro. Eu veño de mariñeiro, pero mira, 150 anos que levamos do feirón mariñeiro e tuven que vir eu, tuvemos que vir nós este ano romper coa tendencia e sacar o noso mandilón. Por qué? Porque somos influencers do feirón mariñeiro da Guadalupe 2023. No 2024, todos con mandilón. Bueno, eu creo que vindes con mandilón porque vos erades dos que non queríades ir ao mar, entonces esperabades sentar. Somos mariñeiros da Auga Doce. Vos estades no bar esperando, non? Sí, no bar esperando. E por si acaso, por si nos dá o viernes e non nos damos conta, xa levamos aquí a letra toda apuntada. Que estades facendo aquí, A ver. Bailando, bebendo, comendo. De onde é ese acento, non? De Brasil. Ah, de Brasil. De Río. Non veo aquí por min, non veo por Guadalupe. Veo por ti. O que pasa é que depois quedouse. Tuyo. De Cáceres. De Cáceres. Vamos, y vinisteis aquí para esta fiesta. Sí, sí, de fiesta total. Vinimos el año pasado, hemos vuelto este año de fiesta. El año pasado nos fuimos el día de Feirón, nos fuimos a mediodía. Y este año hemos dicho, nos tenemos que quedar a dormir en Rianxo. La semana, para el año, una semana entera. Lo que sea, ya está. Genial. Pero además, porque, mira, somos extremeños, ¿eh? Galicia es tremenda y la gente de Galicia alucinante. La festa é impresionante, Impresionante. Fíjate, dice toda a chavalada, toda xunta, o pueblo unido, maravilloso. Esto é como o Real Madrid, pa diante. Veña, Unión tamén, pa diante, que meus ojos están na directiva, hai que apoyalos, sí señor. Pois a seguir disfrutando, xa penso que vamos. Ben, moi non ben. perdades o tempo tampouco. Veña, gracias, chao. Como estás pasando? Pois estamos pasando moi ben, con moita emoción a cantar a Rianxeira e a disfrutar das festas, que temos un tempo moi bo. Levas toda a semana aquí de festa? Por suposto, por suposto. Hai que pedir vacacións todos os anos por estas festas. E mañán acabar. E mañán a traca final. Todo o ambiente, o día é un día moi especial. Moi ben, aquí en Rianxo pásase genial. Bueno, que destacaríades do feirón? Ir xuntos, comer todos, pasar o día vestidos como hai que ir, a música, todo. É un día de 10, o mellor de toda a semana. A millor. Me emocionas, tú? Con diferente. A millor é o millor día hoxe. Isto é todos os anos, é impresionante isto é. A verdade é que Espectacular, estamos espectacular. Levades toda a semana vindo de festa? Sí, toda a semana, home, somos de aquí do pueblo e vimos aí ao lado, nos queda máis remedio, non? Eu viñen aquí, é a primeira vez que veño como invitado, porque coa banda de meño viñen moitas veces. Feirón increíble. Sí. A mellor día do ano, Bueno, de que fixeche de hoxe, aparte de estar aquí hoxe? Beber viño. Nada máis. Solo beber viño. Perdón, comer churrasco e beber viño. Mira, elas non son de Rianxo, pero están mimetizadas aquí. Ah, que sí, porque enseño a súper ben. En verdad. Home. Cos vasos e cos traxes. Todo. Viva Guadalupe. Guadalupe, ves 2 anos e xa eres rianxeira. Sí, totalmente. Viva Guadalupe! Veño hoxe a propósito para... O feirón. Sí, hai que traballar, entón, pois veño hoxe. Ti vas de mariñeiro. De mariñeiro. En homenaxe, supoño que tamén con familiar. Antes aquí todo o mundo era mariñeiro. Claro. Agora eu son conserveira. Bueno, que ven sendo o mismo, ao final do mar tamén. Todo é do mar igual. Bueno, pero o traxe fixéchelo ti? Sí, mira. No, ven de meus antepasados, se xa ves, a gorra debe de ter 25 anos ou 30. Os pantalóns, xa ves, que son auténticos remendados. Non é feito para o día, teñen moitos anos.
Este é auténtico tras. Auténtico feirón. Non se vai ao mar con roupa nova estrenada, hai que ir tamén remendado. Eu son a jefa de todos, pero non vivo solo a comer e a beber. Que aquí parece que ti eres a matriarca aquí da familia. Traballaches moito xa? Traballei a mañán, ahora a tarde traballei pero levantando pesas. Levantando pesas, O moi sea, hielos. arriba, abajo, arriba, abajo. O Rianxo é beautiful. E aquí todos son beautiful. Hai sentimentos que non se poden expresar. Hai que estar no sitio, no lugar, na hora e todo. Menudo ambientazo aquí en Rianxo, vaya, aquí todo o mundo cantando, vamos, flipáis, é que isto é impresionante, tedes que vir. E nada, agora vamos a publicidade e logo volvemos, con máis cousas, música folk, orquestas, de todo. Vémonos agora. Colaboran Centro Comercial Aberto Rianxo e mercarrianxo.gal, tes o teu comercio de sempre a un clic. Descarga a aplicación máis Rianxo e aforra mercando no comercio local. A Asociación Rianxeira de Empresarios desexavos unhas boas festas. A Moreniña, prendas para unha muller actual e dinámica. Atopa o teu estilo propio en A Moreniña, en Rianxo. Conxelados o muelle, peixes e mariscos, verduras, precociñados, licores artesáns, viños e conservas das rías galegas. 13 anos preto da túa mesa. Neumáticos Soto, ademais dos nosos servizos de sempre, contamos con postes de recarga para vehículos eléctricos, lavandería e, como novidade, punto de recollida de paquetes. Bandín Audio, logística técnica para eventos, espectáculos de gran formato e festivais, aluguer e venda de equipos de son e iluminación, servizo técnico profesional. Autocares Muiños, aluguer de autocares, autobuses e transportes adaptados, transporte para eventos escolar e obreiros, servizo discrecional nacional e internacional. Pesado Barbanza, suministros e aluguer de maquinaria para construción, andamio europeo. Visítanos na nosa nave no polígono de Espiñeira. Sálica, especialistas en produtos derivados do atún en diferentes envasados. Desexámoslle felices festas. Bueno, estamos aquí cos mercenarios que van a actuar aquí no Festival Folk de aquí de Rianxo. Bueno, contanos un pouquiño que lle está parecendo esta festa primeiro. Que declaren esta festa, o sea, festa nacional xa, Sí. o sea, por favor, festa nacional. E de que fan este Festival Folk, porque tampouco non é moi típico ver este tipo de Festival Folk aquí. Non é moi típico, Me refiero que a xente bailando, tan animada, me refiero que este é un festival... pero porque é unha festa na que todo día hai música tradicional, Sí. e se pasa o día así. Entón, que mellor broche que ter un grupo de jaiteiros a tocar, a pechar o día. Digamos que todo día é un Festival Folk. Sí, sí, todo día é un festival. Bueno, falame un poquinho do voso grupo, que llevas a desofrecer ao público.
Pois nós imos a tocar o mellor que sepamos. Nós somos os mercenarios e nada, somos jaiteiros, simplemente jaiteiros, moi jaiteiros. Ides a montar un pouco de festa, entón? Sí, imos intentar que baile a xente e que o pase ben, sobre todo que o pase ben. Imos intentar disfrutar nós, sobre todo disfrutar nós e facer que a xente que está abaixo no torreiro que baile tamén e que o pase ben. Era casa un secundario, non sei que estaba pensando, o mellor ronca que ronca, toda noite está roncando, toda noite está roncando, ai la lelo, ai la lalo. Vamos todos, Ronciña, donde? E como toda gran festa, pois ten fogos tamén artificiais. E a Rianxeira pois non podía ser menos, así que mirade que bonito. Ten a rede colgada aquí, ten a rede colgada. Este é o enxebre de Rianxo, das festas de antes. E nós vimos a crealo en enxebre, sabes? Pero en general, que tal estás pasando? En general. Estamos pasando a tope non, o siguiente, super a tope. Bueno, e ainda queda noite por diante, Pero vamos a ver. E mañán ainda peor, pero hoxe para nós é o día máis grande. Maravillosa a festa da Guadalupe, maravillosa, encántanos. Alégronos, Grecia. Encántanos, moi ben, todo moi ben, correcto. O día de hoxe é moi bonito, todo o día. Nos levamos aquí desde a mañán, mismo. Estamos como a pinceles, sí ou non? Como a primeira hora, estades? Como a primeira hora. Tomamos uns viñiños, tomamos unhas tónicas, tomamos unhas ajuiñas, pero como a pinceles estamos. Todo de primeira calidad. Hoxe vin correndo da universidade para non perderme o feirón. E mañán volves, non? Claro que sí. Volves para a universidade mañán? Claro. Que estudiante eres, sí, señor. A festa non se pode faltar. E mañán madrugas, vas á universidade e despois volves á noite. Claro que sí. Ese espírito, sí, señor. Sí, eu vim de Pontevedra tamén para a festa. E mañán á noite volvedes. Sí.
e ata aquí as festas da Guadalupe deste ano. Vamos, unha semana intensa de festas, unha das festas máis importantes de Galicia. Así que nada, xa sabedes, vémonos para o ano que ven. E se queredes que vayamos á vosa festa, só tedes que chamar o número de teléfono 986-710741 ou mandar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte festa. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa.